No que vai de tempada, e dicir dende abril e ata finais deste pasado mes de agosto, as rutas en Catamarán xestionadas pola Deputación na Ribeira Sacra registraron case 40.700 viaxeiros, o que supón un 20% máis que no mesmo período do ano pasado. Polo tanto, o aumento de usuarios é do 35% dende abril de 2016 e ata hoxe cando segue a tempada. A ruta fluvial de Doade segue a ser a máis coñecida e a que máis aumentou o número de viaxeiros durante estes cinco meses. En total, foron 32.111 persoas as que viaxaron polo Canón do Sil, aumentando en 4.812 pasaxeiros en relación co ano pasado. Pola súa parte, a ruta do Cabo do Mundo en Belesar contou con 8.568 viaxeiros, incrementando en 2.396 as persoas que participaron en comparación co mesmo período de 2016. As rutas en Catamarán polo río Miño e Sil seguen abertas. Embelesar a ruta do Cabo do Mundo permite chegarse ás aldeas de Ribeira, as Vides, a Praia da Cova ou a Illa de Mallorga, entre outras belezas naturais. Nas proximidades desta ruta podense visitar adegas, facer sendeirismo ou desfrutar das numerosas igrexas románicas da zona. Os interesados en participar en algunha das rutas fluviais poden formalizar a súa reserva a través da central de reservas online en reservas.rutasembalses.es ou ben de luns a domingo de 9 da mañá a 7 da tarde no teléfono 982260196 e no correo electrónico catamaranes.turismo.deputacionlugo.org. O prezo por billete de cada ruta fluvial é de 9 euros. Hai tarifa reducidas de 5 euros para maiores de 65 anos, carné xove e nenos de entre 4 e 12 anos. Os nenos de 0 a 3 anos viaxan totalmente gratis.